A Deputación destina preto de 23.000 euros para mellorar os medios e as instalacións das confrarías de Carreira, Guiño e Ribeira. As axudas permitirán renovar equipamento e acometer obras de conservación. O Boletín Oficial da provincia publicou este martes a concesión de dúas subvencións da Deputación da Coruña por un importe total de 22.780 euros para apoiar investimentos nas confrarías de pescadores de Ribeira. A maior achega de máis de 17.000 euros será para a confraría de Carreira e Aguiño. O diñeiro destinarase á compra dun remolque isotérmico para transportar peixe fresco ata a lonxe en condicións axeitadas de conservación e seguridade alimentaria. Ademais, tamén se renovarán espazos interiores da entidade con novo mobiliario, equipamento e sistemas de climatización. Segundo a memoria presentada pola confraría, estas melloras beneficiarán directamente a máis de 200 persoas vinculadas á descarga, manipulación e comercialización dos produtos pesqueiros. Pola súa banda, a confraría de San Pedro de Ribeira recibirá máis de 5.420 euros para reparar o tellado, acondicionar o desván e mellorar a fachada da súa sede, co obxectivo de evitar filtracións e garantir un mellor estado das instalacións. Dende a Deputación destacan que estas axudas buscan reforzar a capacidade de traballo das confrarías e contribuir á modernización dun sector estratéxico para a economía do Barbanza.